Ben, entonces nos pregámoslle a Beatriz que suba a recoller o premio que lle vai a entregar a viuda de Manuel Rodríguez López, a vez que logo lle pedimos que nos faga un pouco a súa exposición de que como ese sentir que ten para ser tan boa narradora. É dicir, que o premio consiste en diploma e un efectivo de 50.000 pesetas. Ahora Beatriz nos explicará un pouco de onde nace o seu sentir literario, a súa vocación e como vive ela, e que nos quería demostrar con este boa narración de O gato que se convertiu en mosca. Miaulí. Pois a verdade é que isto é un pouco de sorpresa. Eu empecé a escribir fora uns anos a raíz de que comenzaron a editar un periódico no meu colexio e propuxeronme facer un relato. Entón os profesores sorprendeulles a calidade e animoume a comezar a escribir así un pouco máis en serio. Entón a historia esta do gato é unha especie de metáfora porque é un animal que vive rodeado de todo o luxo que se pode imaginar, o gato do emperador é tratado casi como un deus. Entón, durante un día cambia o corpo con unha mosca vulgar e vive un día de liberdade completa. Entón o gato, cando volve, atópase con que a mosca negase a volver do seu corpo, de que vive demasiado ben que non quere voltar a súa vida. O pobre personaxe non lle queda máis remedio que buscar axuda e recomendanlle nunha festa que coñece uns xoguetes que está celebrando unha festa, recomendanlle un mago que din que lle pode axudar. Entón, cando chega xunto ao mago, pensa sobre todo o que lle pasou nun día, descubre que o mago é negro, e non veu a ninguén desa raza. Entón despertalle a curiosidade de querer saber de onde ven e se máis xente. O mago está dormindo e mentre dorme vai pensando no que lle pasou e en esta nova sorpresa, e cando desperta o mago fíxase nel e pregúntalle, porque pode falar cos animais que deixa o mago, non? Pregúntalle que desexa e o gato respondelle que nada e marcha. É un pouco esta metáfora de que igual merece a pena a liberdade e non a riqueza ni o luxo. Bueno, así, falando de todo un pouco, xa que o premio este está dedicado a un escritor galego, quería dicir que pode ser un exemplo para a xente da nosa xeración, porque parece que algúns de nós somos máis americanos que galegos, levamos moitos dos meus compañeros levamos americanos, pertencen moito máis a Estados Unidos que a Galicia. Parece mentira que un home que se criou fora desta terra ame máis que moitos de nós, que se va de xente. Nada máis.